Ben, boas tardes. Vamos dar comenzo ao pleno número 12 deste ano 2025, pleno ordinario. Ben, no punto primeiro teremos a aprobación da ata da sesión anterior. Non sei se teñen algo que engadir. Vale, procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor. Queda aprobada a ata por unanimidade. Perdón? Sí, non asisteu a unha abstención. Perfecto. Ben, o punto 2 da orden do día de hoxe é o expediente 935/2025, que é a aprobación do orzamento xeral por o exercicio 2026. Exporá este punto a concelleira de Facenda, señora Molinos. Moi boas tardes a todos. As distintas normativas que regulan a xestión da área da Facenda Municipal din que as entidades locais elaborarán e aprobarán anualmente un orzamento xeral. Pois, en cumprimento desas normativas, o Goberno de Outes presenta neste pleno o orzamento municipal para o ano 2026. Pensamos, como xa manifestamos en distintas ocasións, que este é un documento base e transversal que rixe todos os aspectos da vida municipal, que dá cobertura a todas as actuacións que neste senso se fan ao longo do ano. É unha obriga do Goberno municipal telo elaborado e presentado antes do final de cada ano, para que a súa aplicación coincida co seguinte ano natural, tal e como marcan as normas. Así as cousas, o orzamento que hoxe se presenta para a súa aprobación ascende á cantidade de 7.243.524,62 euros, o que supón un incremento do 7,74% máis que o presentado para o ano 2025. Destes cartos, o capítulo orzamentario que consume máis créditos é o de gasto corrente completo de 3.200.000 euros de asignación, que supón aproximadamente un 44% do total do orzamento. É con un 14,20% de aumento con respecto ao anterior orzamento, o do ano 2025. Síguelle o capítulo de persoal, no que se consignan máis de 2.900.000 euros, algo máis do 41% do total e un 2,61% máis que no orzamento para o ano 2025. Estes son os capítulos máis relevantes, xunto cos máis de 730.000 euros que se destinan a investimentos reais, aumentando en algo máis dun 3% o orzamentado para o ano 2025. Neste senso, cabe destacar que se espera que, ao longo do ano 2026, esta cantidade se vexa considerablemente incrementada pola incorporación de créditos procedentes de axudas de diversa índole, procedentes de administracións superiores. Cabe salientar que este orzamento 2026 recolle unha partida de preto de 92.000 euros para que se poida incrementar a prestación do servicio de axuda no fogar en 4.600 horas máis das que xa se prestan. Este custo terá como a contrapartida unha maior achega da Xunta de Galicia neste concepto do orden de 55.000 euros. E co incremento desta partida, esperamos poder atender as necesidades dos nosos maiores dependentes da maneira máis aceitada, xa que para este Goberno este é un asunto sumamente importante e que hai que ter en conta en todas as ocasións. Queremos destacar tamén a dotación de preto de 173.000 euros no capítulo 4 de transferencias correntes, fundamentalmente destinadas a achegar apoio económico ás entidades sociais, culturais e deportivas que fan unha moi importante labor nestes eidos ao longo do ano para que poidan afrontar de maneira máis doada os gastos derivados do exercicio da súa actividade. Outro aspecto significativo que ten que ver coa xestión da economía municipal é que as regras fiscais que foron suspendidas no ano 2020 con motivo da pandemia agora volven a estar en vigor, só estiveron o ano pasado.
E a responsabilidade de todo o goberno é telas en conta e cumprilas. Acabouse a barra libre que imperou dende aquela. Non debemos esquecer que neste ano foi necesario redactar un plan económico e financiero relacionado co incumprimento no ano 24 da regra fiscal de estabilidade orzamentaria. Un plan que hai que ter en conta para volver á senda da estabilidade orzamentaria e non sufrir as consecuencias derivadas dese incumprimento. Este plan non foi algo que se fixo porque sí, senón que foi un requerimento da Secretaría Xeral Técnica e do Tesouro da Consellería de Facenda derivado do resultado negativo en canto á estabilidade orzamentaria obtido na liquidación do ano 24. De todos os xeitos, con este documento como base de acción de goberno, esperamos poder atender a demanda dos servicios municipais que precisa a poboación de Outes, dándolle un uso eficaz aos recursos dos que dispoñemos e adaptando e equilibrando os ingresos que entran no Concello cos gastos que temos que afrontar. Non queremos finalizar esta intervención sin agradecer o intenso esforzo e dedicación feito polos traballadores do Concello para sacar adiante este documento, tanto aos pertencentes ao Departamento de Intervención como aos que de calquer xeito tiveron implicación na formación do mesmo. Nada máis e moitas gracias. Bueno, estamos tendo problemas co tema da grabación. Pode verificarse que está en orden ou... Bueno, continuamos, polo tanto, en orden. Sí. Ten a palabra, polo tanto, o voceiro de Compromiso Outes. Bueno, moi ben, pois, boa tarde. En primeiro lugar, quero tamén felicitar ao equipo de intervención e do equipo técnico de Facenda polo traballo que sabemos que implica desenvolver un proxecto de orzamentos. Proxecto que, en calquera caso, que nós tivemos acceso, pois hai 10 días na comisión de Facenda correspondente. Quero sinalar que, bueno, pois, se somos reglamentistas, bueno, ustedes, como tamén se apunta no informe da señora interventora, incumpliron cos prazos legais que establece a norma e a lei, posto que tiña que estar a disposición este documento o 15 de outubro do pleno da Corporación Municipal. Por tanto, bueno, iso ten implicacións diversas, evidentemente, e o orzamento entrará en vigor xa entrado o ano 2026. Por outra banda, teño que sinalar que non houbo diálogo ningún, non houbo conversa ninguna coa oposición. Evidentemente, bueno, pois esa é a súa opción, é a súa aposta e evidentemente nós ante esta circunstancia non lle podemos dar o visto bo a este proxecto de orzamentos que non foi para nada socializado con nós. En canto aos contidos do mesmo, eu direi que, dende o noso punto de vista, son uns orzamentos pobres, de nivel moi baixo, como así entendemos que tamén corresponde ao goberno actual. Non se inclúe ningunha iniciativa relevante para o noso Concello. Na maioría dos casos é un simple calco pois de partidas anteriores e non hai, por exemplo, no anexo de investimentos nada salientable máis alá de boa parte dos investimentos que o noso goberno deixou aprobados no exercicio 2024. Vostedes falaban das axudas a asociacións, é un calco a asociacións culturais, deportivas de tipo social, é un calco prácticamente o que nos tiñamos, que por certo teño que dicir que incorporamos algunhas novas que nunca recibiran ata este momento, hasta que nós chegamos ao goberno, subvención, e facían unha labor moi importante no noso Concello, como pode ser a de Bismur, pero tamén outras. E iso en canto ao contido xeral do documento, parecenos que non aportan nada, non achegan nada ao noso Concello, estes orzamentos nada relevante.
E, por outra banda, parecenos que non son orzamentos realistas. Non son orzamentos realistas. Isto non o dicimos nós, tamén se reflite no informe da señora interventora, posto que vostedes, en algunhas partidas, todo aparenta que inflaron esas partidas. E falo, evidentemente, do incremento que se prevé no ICIO, no imposto sobre construcións, que é de máis dun 245%, pasando de 70.000 euros, a previsión de 2025, a 242.000 euros. Cando nós lle preguntamos que proxectos urbanísticos sustentan este incremento, que é un incremento moi importante, casi multiplicamos por 3, realmente multiplicamos máis que por 3 a cuantía que se prevé ingresar, vostedes non nos concretaron ningún dos proxectos. E eu teño que indicar en ese sentido, teño que dar lectura ao que pon o informe da señora interventora, que a consignación desta cantidade, destes 245.000 euros no proxecto de orzamento de 2026, debería vir avalada por un informe técnico do Departamento de Urbanismo, tendo en conta os expedientes pendentes de tramitar que pudesen xerar recoñecemento de dereitos nesta anualidade. Por qué? Porque no propio informe se indica que se nos collemos digamos, a memoria histórica dos últimos anos, nunca se chegou nin a esa cantidade, nin de lonxe de recaudación por parte deste imposto. Por tanto, eso é algo que creemos que non está ben fundamentado e que pode derivar en que as previsións sexan erróneas. Se vostedes agora nos queren dicir cales son os proxectos urbanísticos que están ou que acreditan este incremento, repito, que multiplica máis que por 3 os ingresos nesta partida, pois teñen a oportunidade de dicírnoslo. E depois para rematar, unha valoración final, non? Porque efectivamente no informe tamén da propia señora interventora se reflicten e se indican datos que eu creo que son importantes. A primeira ten que ver que o Concello non ten débeda financiera ninguna. O Concello non a tiña en 2024, non a ten hoxe tampouco. É dicir, este Concello non estaba endebedado. Vostedes non colleron un Concello endebedado financieramente. Sí que ten unha débeda coa Deputación da Coruña, que evidentemente se recolle no propio expediente, no propio informe da señora interventora. Unha débeda correspondente aos plans de aforros e investimento derivados dos préstamos que o seu goberno en 2015, 2016 e 2017 asumiu e que ascendía a perto de 600.000 euros e que se está agora devolvendo. Esa é a única débeda que ten o Concello e coa que vostedes parten e que foi a mesma débeda coa que partimos nós, posto que foi unha débeda que vostedes, repito, asumiron no seu momento, o cal nós non víamos mal. Só dixemos que hai que aproveitar as oportunidades e se hai posibilidade de beneficiarse dun préstamo ou de préstamos sin intereses, hai que facelo. Se hai posibilidades de utilizar os remanentes, hai que facelo. Así, evidentemente, se fai política e así se prestan servizos e se melloran os servizos públicos para a cidadanía. De eso se trata, non? De eso se trata. E despois, tamén teño que indicar, a pesar de que a concelleira sinalou algo dos incumplimentos da regla de estabilidade o ano pasado, igual que 120 concellos máis de toda Galicia, máis de un tercio dos concellos de toda Galicia, iso non o di, claro. Hai que indicar o que pon tamén o informe da señora interventora, que a liquidación do orzamento do exercicio de 2024 arroxa unha cifra en concepto de remanente de tesourería para gastos xerais positiva, polo que non é preciso adoptar ningunha das medidas recollidas no artigo 193 do texto refundido da Lei de Facendas Locais, especialmente neste caso no tocante ao equilibrio ou superávit inicial na aprobación do orzamento municipal. Non hai que tomar medidas efectivas. Houbo que presentar un plan que xa discutimos aquí e que vostedes, ademais, non tiveron que facer nin tomar ninguna medida das que incluíron nese plan, porque, como xa dixemos, tomámolas nós no seu momento. Entón, en definitiva, un documento que creemos que é pobre, reflexo do que é este goberno, un documento que creemos que está inflado en canto aos ingresos e, ademais, un documento que non foi socializado con nós e, por todos esos motivos, votaremos en contra. Grazas. Moitas gracias. Ten a palabra
voceiro de BNG. Ben, bueno, antes de comezar, permítanme agradecer ás traballadoras municipais que fixeron posible a recompilación e a redacción de toda a documentación presente neste expediente e, polo tanto, sempre de agradecer o seu traballo que entendemos é bastante intenso previo a este momento. Dito isto, hoxe, na parte política, o Goberno do Partido Popular e máis o Tránsfuga trae a aprobación deste pleno uns orzamentos que, en liñas xerais, non deixan de ser fume e, postureo, por que non dicilo. E non se confundan. Dende o BNG estaríamos encantados de que trouxeran un documento que realmente propusera algunha realidade positiva para a veciñanza de Outes, pero, por desgraza, hoxe non é o caso. Vostedes levan tantos anos instalados no seu propio relato que, ao final, é o único que lles preocupa. Trouxeron os orzamentos en decembro pola vía rápida e pouco máis realmente nos teñen que traer aquí. Tanto é esa vía rápida que non se nos trasladaron co tempo debidamente axeitado, que non se socializaron de ninguna maneira co resto de grupos políticos da corporación e que, polo tanto, o único que pretendían era esa foto, que, parabéns, xa conseguiron, pero que, no fondo, o que deixa patente é que deixan uns orzamentos que non son realistas coas previsións que realmente deberían ter estes documentos para o noso Concello e así veñen reflexados na documentación. Fan un aumento notable na previsión de ingresos polo imposto de construcións, pero a xustificación, a día de hoxe, polo menos polo que interviu a señora Beatriz nunha primeira instancia, segue a brillar pola súa ausencia. Non hai unha xustificación que se nos trasladara, a pesar de nós preguntalo na Comisión de Servizos Previas, pois eran respostas do estilo de que que había previsión e pouco máis, pero sin concretar absolutamente nada. Foron moi pouco transparentes e non nos dotaron desa información necesaria para podermos respaldar unhas cifras que a priori semellan infladas. Nunca é mal momento para lembrar tamén que o noso Concello segue a pagar, a amortizar, unha débeda asumida coa Deputación. E esta débeda foi asumida polo seu goberno, polo goberno do Partido Popular, durante o mandato do 2015 ao 2019. A mesma débeda coa que nos atopamos o resto de gobernos dende que vostedes non tiveron maioría para gobernar. Este ano, inclúese, é interesante sabelo, unha partida en pasivos financeiros para este fin de 124.739,22 euros e que serán restados do Plan de Obras e Servizos do ano que ven. Como diría a señora Beatriz, hai que manter un control financeiro estricto e ter contención no gasto para non excederse de ningunha partida establecida e, polo tanto, termos uns orzamentos e unha boa xestión económica. Pero, por desgracia, vostedes din moito bla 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 e fan pouco cha cha cha. No último pleno aprobaron unha modificación do orzamento vixente en vigor, dende facía polo menos medio ano, pola cal recortaron nada máis e nada menos que 80.000 euros de diferentes partidas de obras e mantemento que non foran quen de investir no Concello e fixérono para meter eses cartos en diferentes partidas de festas, deportes, etc. Porque nesas partidas, en concreto, non fixeron un control financeiro e desfasaron. Gastaron máis do que tiñan e, polo tanto, faltaba diñeiro. Un movimento máis que cuestionable da man, en concreto, dos que fixeron a moción de censura dicindo que estaba todo abandonado, que non se cambiaban farolas nin espellos, ou mesmo que a Brigada de Obras estaba pouco máis que metida nunha cova. É curioso, non? A verdade. Tanto como criticaron, pero cando tiveron na man facer máis, realmente fixeron menos. Todo o contrario do que dicían que ían facer. En fin, con estes precedentes e co valor nulo que ten a palabra do Partido Popular, entenderán que non podemos creernos neste momento que realmente teñan intención de facer un investimento axeitado, por exemplo, nas partidas que din que aumentan como son obras e mantemento. Vostedes anuncian estes incrementos, pero non foron capaces este ano siquera de investir todo o que tiñan en previsión nestas áreas. É por isto polo que entendemos que estes orzamentos non son máis
que maquillaxe e propaganda. Iso sí, temos que recoñecerlles que niso estánse a convertir nos profesionais. Sácanse fotos con conselleiros da Xunta incluso para facer un simple trámite administrativo, como non van a anunciar un trámite administrativo como se fora un gran logro do goberno. Pois, bueno, parece que é o que está actualmente o goberno do Concello de Outes encabezado polo Partido Popular. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do... Ten a palabra réplica a conselleira de Facenda. Gracias. Ben, di o señor González que son uns orzamentos pobres, de nivel baixo, igual que este goberno. Non estamos de acordo. Tamén di que non ten ningunha partida relevante, porque vostede non considera relevante dedicarlle 90.000 euros a incrementar o servicio de axuda no fogar. Entón, para vostede, iso non é un investimento importante, ni siquiera o tuvo en conta. Que non son realistas, porque o di o informe de intervención. Eu realmente li uns informes de intervención, non sei onde pon que os orzamentos están inflados e que non son realistas. O Concello, perdón, tamén decía vostede que non entenden o aumento da partida que se trata do ICIO. Pois ben, ten unha explicación que nos últimos meses, como lle explicamos ao bloque na comisión informativa, porque eu non recordo que vostedes na comisión informativa preguntaran nada desto, nin recordo ningunha chamada que nos fixeran preguntando nada desto. Sí, bueno, pois debe de ser que teño pouca memoria. Debo de ser, eu pensei que fora solamente o bloque. Ben, pois discúlpeme, señor Ramos, por non acordarme deso. Pois o que sucede é que nestes últimos meses, vense observando unha tendencia á alza na resolución dos expedientes do Departamento de Urbanismo, a pesar de que ese departamento está sufrindo unha prolongada baixa de persoal que pertenece a ese servicio, igualmente se está incrementando a resolución destes expedientes, o que leva implícito o aumento de ingresos procedentes das liquidacións correspondentes a este imposto. A maiores, todo parece indicar que o volumen do mercado da construcción local terá un aumento importante no próximo ano, dándose a circunstancia da existencia de varios expedientes particulares cuxa liquidación deste imposto prevese que incremente os ingresos polo mesmo de forma bastante considerable. En canto ao que dixo de que un tercio dos concellos de Galicia incumpliran a regla de estabilidade orzamentaria nos últimos anos, pois está ben, pero a min o que me interesa é o Concello de Outes, que tamén a incumpreu. Di que no informe de intervención di que hai un superávit, que non é necesario facer ningún plan económico por este concepto. Polo concepto do superávit non, pero polo concepto da estabilidade orzamentaria si o houbo que facer. Houbo que facer un plan económico e financiero o ano pasado, que non foi, como decía antes, porque sí, senón que foi porque se incumpleu a estabilidade orzamentaria en 520.786,36 euros, o que quere decir que gastáronse 520.786 euros máis do que se ingresou. Iso é un feito fehaciente que non se pode discutir, é así. Incumpleuse este ano e vense incumplindo desde o ano 2019. Salvo o ano 2020, que foi un ano moi particular para todos, e que foi o ano da pandemia, e que ese ano, efectivamente, non se incumpleu. Todos os demais anos incumpleuse nunhas cantidades extraordinarias.
O señor González di que non ca cabeza, pero o que din as liquidacións orzamentarias do ano 19 é que se incumpleu en 859.000 euros. No ano 2020 houbo o contrario, foi positivo en 314.000, no ano 2021 foi negativo en 1.449.000, no ano 2022 en 2.360.000, no ano 2023 en 174.000 euros, e iso está reflexado en todas as liquidacións anuales correspondentes a cada un deses anos. O sea que, se o quere ver, pode ver usted que é así. Iso quer decir que todos eses anos se gastaron eses cartos máis dos que se ingresaron. Tamén é certo que vostede, en todos os plenos onde se presentaron as liquidacións, dixo que se cumprían todas as reglas fiscais. Esta esqueceulle. As outras podíanse cumplir, pero esta non. Hasta agora non tuvo consecuencias porque non había, estaban suspendidas esas reglas, pero a partir do ano pasado, que non os tuveron, foi cando tuveron consecuencias. En canto ao Bloque Nacionalista Galego, que di que isto é de fume, postureo, non sei que máis, que foron presentados pola vía rápida para a foto, non. Estes orzamentos non foron presentados para a vía rápida, moitísimo menos para a foto. Iso saben vostedes bastante máis do que sabemos nós. Estes orzamentos foron presentados porque así o exige a normativa, por responsabilidade e por coherencia. Por esas tres cousas foron presentados. Para nada foron presentados pola foto. Para a foto nin pola foto. O do vicio, pois, xa yo expliquei ao señor González e máis a vostede. En canto ao famoso préstamo da Diputación, que non chegamos a entender por que o mencionan tanto as críticas que teñen, pero, bueno, unha vez máis, pois, xa non sei cantas van, queremos recalcar que esa débeda que sacan a colación cada vez que poden, non sabemos moi ben por qué, facendo uso da súa afición polo relato das cousas a súa conveniencia, que presentan como se fora unha ruína para o Concello, non ten nada que ver cunha débeda para unha entidade financiera pola que habría que pagar uns xuros, non ten nada que ver. É, repito, un préstamo sin xuros con 2 anos de carencia e pagadeiro en 10 anos. Ademais, a Diputación acordou sucesivas prórrogas no inicio da devolución e, na actualidade, ese prazo está en suspenso. Aínda así, a mesma Diputación asigna fondos dentro do plan único que lle traslada aos concellos que se acolleron ao préstamo co fin de que se vayan amortizando estes cartos. Por certo, 93 concellos da provincia acolleronse a ese préstamo, solamente 17 non o fixeron. E nós aínda non somos capaces de comprender o sentido da crítica que nos fan por ternos acollidos a este plan. Con el financiáronse obras como a renovación da rede de iluminación pública nas travesías dos 4 núcleos urbanos do Concello, Pontenafonso, a Serra d'Outes, o Cruceiro de Ró e máis o Freixo. Fíxose a humanización da Rúa do Tines, fíxose a pavimentación dende a Rúa do Doutor Esperante ata o encontro coa AC 525, fíxose a pavimentación da Rúa Rosalía de Castro, o adecentamento e o arbigonado dos interiores de Mirás, de Moledo, de Cambeiro, de Terelle, de Banzas e varias actuacións máis. E co seu discurso, señor Núñez, semella que a vostedes o feito que daquela se poidese facer todo isto e que os veciños o veñan disfrutando dende aquela, pois parece que lles parece mal e preferirían formar parte dos concellos que non se acolleron a esa axuda e que agora, en compensación, a Diputación lles chega a cantidade que lles correspondería daquela. E no caso dos outros concellos, os investimentos xa están feitos e disfrutados. Ademais, parécenos que se hoxe tivéramos que facer hoxe en día as obras coa chega que nos dan agora, íbanos a chegar os cartos a un dente. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Compromiso Oitos. Sí, de forma moi breve e claro que é positivo que se incrementen os fondos para o SAF. Nos últimos anos nos que nos estivemos incrementouse bastante máis que a cantidade que vostedes pretenden incrementar nestes momentos. En segundo lugar,
en canto ao ICIO, en canto á previsión de recaudación do ICIO. Mire, non nos resolve vostede nada. Por moito, non nos resolveu vostede nada, porque por moitos expedientes que estiveran, en este caso, sen resolver, nós sabemos, polos últimos anos, canto é o volumen de obra que se fai no Concello. Igual, repito, vostedes teñen outra información que nós non temos, pero mire, para que se recauden 245.000 euros, creo que era a cantidade, pois estaríamos falando de que debería haber, e o gallá, Sasa, investimentos por perto de 9 millóns de euros en construción no noso Concello. Dende logo, nos últimos 5 anos non nos houbo. Todos os 5 anos xuntos non nos houbo. Pero, pois ao mellor temos a sorte de que este ano vai nos a ver. Nos pensamos que ao mellor podría ser relativo a algún parque eólico, pero vostedes tampouco parece que non o queren aclarar. E unha última cuestión, señora Molinos, porque vostede, se volveu a repetir, dixo tamén hai varios plenos. E daquela, creoume unha dúbida, efectivamente, non? Porque vostede afirma que nós incumplimos as reglas fiscais todos os anos menos do 2020. Eu dixéralle que, efectivamente, no 2023, ainda que non estaba en vigor, non se incumpliran. E vostede, nese pleno, lembro perfectamente, tachounos de mentireiros dicindo que dixéramos que se cumplían e non se cumplían. Di vostede, pois é que eu teño o informe da señora interventora aquí, eu tampouco quero poñer a señora interventora aquí agora non apreto, non o vou facer, pero no ano 2023 cumplíronse todas as reglas fiscais. E se non comprobe, porque eu comprobeino coa señora interventora. É así que quere que lle diga. E o incumprimento dos outros exercicios ben saben que foi, porque utilizamos os remanentes. Así de fácil. Utilizouse os remanentes e iso implica desaxustes orzamentarios. Pouco máis que engadir, nós mantemos evidentemente o voto negativo que sinalamos inicialmente. Grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro. Ben, eu penso que seguimos nas mesmas, non? Evidentemente, vostede resalta o aumento parcial de horas do SAF, que evidentemente sempre é algo positivo, se san máis ou se san menos, maior ou menor cantidad de aumento, me refiro, pero, neste sentido, vostedes tamén resaltan unha chega da Xunta como se a Xunta estivera dándolle algo aos veciños de Outes que casi de gracia, non? A realidade é que o servizo de sono fogar debería ser asumido na súa enteriedade e a súa xestión directa pola Xunta de Galicia porque é quen ten a competencia. E ao final está repercutindo, e vostedes saben perfectamente, está repercutindo uns gastos impropios do Concello de Outes que non lle corresponden. A Xunta debería focalizar maior investimento no servizo aos nosos dependentes, por suposto que sí, porque nós entendemos que é unha prioridade e porque ten que ser así, debería asumir a xestión directa e, polo tanto, centrarse en dar un bo servizo ás usuarias. Pero, polo que vemos, siguen mantendo un sistema que é aberrante, que se basa en botar competencias para fora e poñerlle a carga en riba dos concellos. En fin, en canto ao informe de urbanismo que nos facía falta para realmente respaldar esa subida na previsión de ingresos do ICIO, é que vostedes dan unha justificación que é como non tela, é que non dixeron absolutamente nada. Sí, hai uns expedientes, prevemos que vai haber un boom na construcción en Outes, moi ben, pero con que respaldan eso? Cal é o número de expedientes a maiores? Cal é a media? Non sei, datos máis concretos que agora mesmo non nos están aportando. E, polo tanto, están facendo uns orzamentos que non son realistas. Non nos están dando, polo menos, cifras, datos, información que nos axuden a respaldar que este orzamento é realista. Que este orzamento non é postureo e propaganda. Porque, vostedes tiñan moita presa, evidentemente, en sacar o orzamento agora, que, por certo, o seu compañeiro do Partido Popular de Lousame dixo nunha entrevista recentemente na radio
que, bueno, que iso de aprobar o orzamento en decembro está ben, pero ao mellor é mellor tardar un pouquinho máis a facelo de maneira realista e de maneira concisa. Bueno, supoño que incluso dentro do Partido Popular haberá opinións para todo, pero a vista está. Vostede parece que dixo, non? Que non chegaban a entender porque insistimos tanto nesa débeda coa Diputación que vostedes asumiron. E é que nós sí que entendemos o motivo polo que vostedes insistiron tanto co tema dos remanentes. Entendemos porque vostedes fano exclusivamente para atacar as accións que se fixeron no pasado. Pero nós facémoslo simplemente por informar e poñer en contraposición con esas críticas. Nós lle dixemos en plenos anteriores que non criticábamos que vostedes asumiran ou participaran do plan de financiamento da Deputación. Nós non criticamos iso. Non nos parece mal que o Concello, habendo unha liña de axuda da Deputación sen intereses, pois que se acolla ela, evidentemente, para poder facer obras. Non o criticamos, pero que vostedes levan anos e anos e anos e anos coa única matraca de que se investiron o diñeiro dos remanentes en facer investimentos para mellorar a vida dos veciños. Vostede relatou unhas cuantas obras do plan financiero. Non as vou relatar todas as de remanentes, porque estaríamos aquí unha hora inteira, pero por relatar as máis recentes, pois mire, rehabilitación de pozos de rexistro na rede de saneamento de Outes, ampliación de saneamento para conexión a futura EDAR de Ousesende, ampliación e renovación do céspede artificial do campo de fútbol do Conchido, a parte que lle corresponde ao Concello de Outes, pavimentacións varias en Rates polo Cabalo, por exemplo, saneamento en Outes, acceso a Agrocarou en Santo Ourente, ampliación á escola infantil en Santo Ourente e proxecto técnico. Estaba previsto. E moitas outras obras que se foron investindo ao longo dos anos en remanentes, porque vostede chega aquí e di que fatalidade, que mala xestión, que vostedes incumprían a regra de gasto porque gastaban os remanentes, e gastaban 1 millón de euros, e gastaban medio millón de euros. Pois claro que lle recordamos o tema da débeda da Deputación. Como non lle vamos a recordar? Coa diferencia de que nós non criticamos que vostedes asumiran esa débeda. Nós o que criticamos é a súa hipocresía. A súa hipocresía e a súa dobre vara de medir. E por eso o recordamos, porque vostedes levan moitos anos dando a matraca e permítannos recordar a realidade e recordar que a única débeda con outra administración que ten este Concello a asumiron vostedes. Nada máis. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero para rematar. Señor Núñez, vostede acaba de facer un exercicio de cambio de opinión, de cambio de contexto e de incoherencia absoluto. Eu recordo as súas palabras cando vostede estaba na oposición, cando gobernaba Compromiso Outes en minoría, e o seu discurso sobre o remanente era completamente contrario ao que acaba de decir agora. Será que cambiou o contexto, como me dixo vostede en algunha ocasión? Cambiou o contexto, Beatriz. Recordo. Será que pasa iso? A nós non nos parece mal que nos recorde constantemente o da débeda coa Diputación, un préstamo que se lle dicen en que condicións son, pero vostedes, R que R, continúan facendo notar. Como, por exemplo, tamén critican ou comentan na súa anterior intervención os desfases de crédito que tuvo este goberno. Sí, creo que dixo eso. Que sí que tuvemos que houve que facer unhas modificacións de crédito, que é unha das cousas máis habituales que se fan ao longo do desarrollo do orzamento, porque o orzamento é un documento vivo que se pode variar ao largo do seu desarrollo. É certo que nós fixemos unhas transferencias de crédito, unha que foi a pleno por valor de uns 100.000 euros e outras dúas que non foi necesario que foran a pleno por valor de
creo que eran 48 ou 70.000 euros aproximadamente. Pero é que o mismo fixeron vostedes no ano 24, multiplicado por varias cifras, fixeron 9 transferencias de crédito dese tipo para cubrir eses desfases que vostede decía que había no orzamento, por un valor de 308.495 euros. E no pleno do 24 de outubro do ano 24, perdón, no pleno de outubro do ano 24, fixose un uso do remanente para cubrir eses desfases, como vostede lle chama, por valor de 408.000 euros. O sea que as comparacións devolven á realidade o relato que vostedes fan. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Vamos proceder á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado con 7 votos a favor. 4 abstencións, perdón, 2 abstencións e 4 en contra. Ben, vamos pasar ao seguinte punto. Punto 3 é o expediente 1153/2025, que é un recoñecemento extrajudicial de crédito 5/2025. Exporá este punto a conselleira de Facenda, señora Molinos. Ben, pois neste punto traise para a súa aprobación un recoñecemento extrajudicial de crédito no que figuran facturas pendentes de pago e que se corresponden con gastos feitos no ano anterior. É unha relación de facturas por valor de 1.919,81 euros que contén facturas de diversa índole, como decía antes, de suministros, de servicios feitos antes de dar comenzo este ano. Tiveron vostedes o expediente a súa disposición para o seu estudio, en el figura todo o relativo a este punto. Pola nosa parte non temos nada máis que decir. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Compromiso. Nada que engadir, son facturas que, bueno, pues hai que abonar, que chegaron fora de tempo e, bueno, pues daremos o visto. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro BNG. Ben, bueno, o recoñecemento extrajudicial de créditos é o trámite que facemos sempre que as empresas, en concreto, se esquecen de meter as facturas en tempo e forma e hai que aprobalas para pagar facturas de servizos prestados en anos anteriores. E para sorpresa de ninguén, esta é unha situación que segue e seguirá pasando, por desgracia, e a diferencia é que vostedes daríanlle unha dimensión que realmente non ten cando estaban na posición, e pola nosa parte non se preocupen, non se preocupen, estamos a cousas máis importantes. Dende logo, os servizos prestados deben ser pagados e, polo tanto, non imos a ser impedimento para que así sexa, e nada máis, pola nosa parte. Moitas gracias. Ten a palabra o concelleiro. Non sei se quer añadir algunha cousiña máis. Nada máis, procedemos á votación, polo tanto. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado cos votos a favor e con 2 abstencións do BNG. Ben, pasamos ao punto 4, que é o expediente 991/2025. Trátase do expediente relativo á segunda fase de investimentos do POS adicional 4/2025. Como se xa se explicou nas comisións de servicios, trátase de presentar o proxecto do mellora do viario do Rego a Tarás por un importe de 81.278,08 euros, unha actuación que se pretende facer con un aglomerado pintado, como está no proxecto, en torno a uns 1.300 metros de longitude, e nada, tendes a disposición a información no expediente. Dou a palabra á voceira de Compromiso. Bueno, esta é unha obra que nós tiñamos tamén previsto facer cando estábamos no goberno, xa tiñamos valorada. Queremos destacar aquí tamén que a Deputación este ano leva aportado no Plan de Obras e Servicios a este Concello
creo que algo máis de 1.200.000 euros, e queremos poñer o punto, focalizar, en que esta administración reparte os recursos económicos de xeito bastante máis equitativo do que o fai a Xunta de Galicia. Bueno, como xa dixemos, nós pensamos que esta é unha obra necesaria e imos votar a favor. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira do BNG. Ben, concordo co que decía a compañeira de Compromiso. Esta é unha obra necesaria, como tantas outras neste Concello, e, bueno, que temos é que parabenizarnos de que a Deputación da Coruña, gobernada polo PSOE e por o BNG, siga aportando a todos os concellos de uns criterios obxectivos, e isto ponse en contraposición moi claramente cos orzamentos da Xunta que se aprobaron este ano, que non dedicou ningún euro que eu sepa de investimentos para o Concello de Outes, a pesar de que agora este gobernado por unha alcaldía do PP. Polo tanto, bueno, pues seguiremos apoiándonos nestes orzamentos. Tamén estamos vendo que se teñen en conta os investimentos que vai facer o POS da Deputación da Coruña. Nós é verdad que os aprobábamos máis tarde para que poderan ser máis realistas, e supera cal é a achega realista e non é prevista, pero aínda así sempre vai haber esa achega, e por iso se pode contar con ela grazas a que na Deputación goberna, como decía, o PSOE e o BNG e non o PP. Moitas gracias. Ten a palabra. Bueno, non vou engadir máis nada. Vamos a proceder á votación. Votos a favor? Queda aprobada a obra por unanimidade. Ben, vamos pasar seguidamente a dar conta de varios decretos. Simplemente dar conta, teñen acceso aos libros de decretos. Vamos a dar conta aos decretos 2025-717 ou 2025-850. Si, hai un erro aí, non está na orden do día, non aparece a orden do día. Simplemente era dar conta dos decretos e, bueno, sí, vale. Vamos pasar, polo tanto, non sei se hai algunha moción para presentar. Non. Ben, pois, polo tanto, pasamos ás preguntas orais do pleno anterior, que había dúas. Primeira foi formulada polo concelleiro, o voceiro de Compromiso Outes, cando queira. Bueno, non a tiño ora aquí conmigo, pero, bueno, creo lembrarme, posto que normalmente cando son do pleno anterior teñen as vostedes, pero, bueno, non teño ningún problema. Sí, pero leo, non hai ningún problema tamén. Ten a vostede aí. Bueno, pois se quere ler a vostede, pregúntese a si mesmo. Moi ben. Formulaba o señor González a seguinte pregunta. Respecto ao concelleiro non adscrito, dixo vostede que iban a recabar novos informes xurídicos. Estes informes van a ser externos ou informes dos servicios xurídicos do Concello? Bueno, pois con respecto a esa pregunta, o que lle podo decir é que previsiblemente que sexan externos. Home, previsiblemente, señor Calo, pois despois de, en que tardei, tuve acceso a ese expediente, e sabín que hai un informe que leva un mes no expediente, é un informe externo. Digo que previsiblemente, pois esa é a previsión que é como un orzamento. A verdade é que xa teñen vostedes un informe externo, bueno, parecenos que é algo que poden vostedes facer, pero, bueno, recorden que teñen vostedes un informe interno da Secretaría do Concello, que indica o que indica, non? Que indica que a situación na que se atopa en estes momentos o concelleiro non adscrito é unha situación anómala e non é legal. E, por tanto, bueno, como xa tamén o dixemos, o repetimos, nós imos actuar en consecuencia, por moito informe de moito catedrático que teñan vostedes. Moitas grazas. Cando digo previsiblemente é porque neste momento é o que temos. Non quere dicir que vai haber outros. É dicir, non está cerrado o asunto.
Por lo tanto, esa é a resposta que lle acabo de decir. E, bueno, ustedes toman as determinacións que deben tomar, como nós vamos a tomar as que vamos a tomar tamén. Dou por respondida a pregunta. A seguinte pregunta... perdón. Sí, fixo ao señor Núñez, voceiro do BNG. Sí. Nada, fixemos esta pregunta oral no pleno anterior porque acabábamos de entrar naquele momento de que se avisara de mala maneira as persoas usuarias un mes logo de dar comezo á cancelación da actividade deportes de raqueta. Dende o BNG entendemos que esta non é a maneira correcta de proceder e que amosa unha improvisación inaceptable por parte do Goberno. Queríamos preguntar por que tomaron esta decisión e por que o fixeron un mes despois de dar de comezo coa actividade e se lles parece que son as formas aceitadas. Moitas gracias. Vai dar contestación a esta pregunta o concelleiro de Deportes. Bueno, boas tardes. Din vostedes nesta pregunta que o seu grupo non entende que non é a forma de proceder. Pois ben, eu quero desde aquí explicarlle como foi o proceder destes feitos, a ver se cambian de opinión vostedes ou se siguen pensando que se actuou mal. Como saben, ábrese un prazo de inscripción para as actividades deportivas no mes de setembro para comenzar estas a principios de outubro, como se fai todos os anos. Pois ben, a primeiros de outubro constátase que na actividade de deportes de raqueta só hai 2 persoas inscritas e fálase co monitor da actividade e logo de falar con el basándonos nas súas verbas dixo que hasta mediados de outubro sempre se anotaba máis xente. Entonces, o noso proceder foi non só esperar a mediados de outubro, senón que esperamos ata final de mes casi, e ver que só seguían esas mesmas 2 persoas anotadas. E ante isto, falouse cos pais, cos 2 pais, unha semana antes de acabar o mes, e coméntase que a actividade de deportes de raqueta non se vai levar a cabo nos meses seguintes e dáselle a oportunidade ou a posibilidade de que miren se lle encaixa outra actividade. E ante isto, despois de falar e despois de ver como sucederon as cousas, decideuse non continuar ca actividade e non cobrarlle tampouco a eses nenos o mes de outubro. Agora pregunto eu se siguen pensando que se actuou mal. Nada máis. Moitas gracias. O que se nos trasladou é que se avisou con moi pouco tempo ás persoas usuarias destas actividades e, polo tanto, entendemos que podían ter avisado con máis antelación desta posibilidade. Nada máis. Penso que se podría proceder un pouco mellor. Moitas gracias. Non sei se queren engadir algo máis, concelleiro. Bueno, respondidas as preguntas orais do anterior pleno, vamos a proceder ás preguntas presentadas. Neste caso, vamos dar comenzo polas preguntas presentadas por Compromiso Outes. Cando queira. Sí. A primeira pregunta, un día así, o pasado 10 de decembro de 2025, un membro do seu goberno arremetía públicamente nun xornal de tirada galega contra un informe da Secretaría do Concello de Outes, actualmente en Comisión de Servizos. Esta é a noticia, onde aparece un titular bastante destacado: la Secretaría de Outes metió la pata, yo no soy un tránsfuga, e unha foto do señor Calo e do señor Camaño. A pregunta é, comparte o señor alcalde estas críticas? Ben, moitas gracias. Bueno, en primeiro lugar, está claro que as noticias sácanas a prensa, non nós. Ben, con respecto a esta pregunta, vostede refírese na súa pregunta a unha crítica a un informe. En relación á contestación á súa pregunta, imos contestar reproducindo unhas palabras súas en relación ao asunto similar.
Nós estamos contentos co traballo da Secretaría, pero non estamos de acordo co contido dese informe. Discrepamos, pero respetamos o seu criterio. Non sei se... Acabou usted? Sí. Vale, pois... A pregunta é se comparte o señor alcalde as críticas públicas nun xornal de tirada galega, a toda a páxina, feitas polo un concelleiro do seu goberno, a anterior secretaria do Concello. Vostede venme dicindo que eu dixen que non estaba de acordo en pleno, non o publiquei a toda a páxina, con o informe da Secretaría. Eu non sei que ten que ver unha cousa con outra. Está vostede de acordo ou non está vostede de acordo? Desautoriza vostede o seu concelleiro ou non o desautoriza? Hai un alcalde ou hai dous alcaldes? Sí, pero eu ciñome á pregunta que vostede presentou. Está facendo unha pregunta onde di que remetía públicamente nun xornal de tirada galega contra un informe da Secretaría do Concello. Eu estou dicindo o mismo que vostede opinaba naquel momento. Discrepamos, pero respetamos o seu criterio. Ni máis ni menos. Esa é a resposta á súa pregunta. Pode proceder ca seguinte pregunta. Gracias. Boa noite. A segunda pregunta é a canto ascende o custe da terceira gala do deporte que se celebrará o vindeiro 20 de decembro no Pazo do Tambre e para que aínda non recibimos convite oficial e quen financia eses gastos. Gracias. Contestaralle o concelleiro señor Camaño. Moi ben, para que vostedes teñan os números claros, voulle dicir que no ano 2024 o custe da gala do deporte foi 3.087 euros. Este ano vai euro arriba ou euro abaixo cerca dos 5.000 euros. 5.000 euros que xa o señor González e máis quen lle fala tiñan previsto nos seus orzamentos que non se levaron adiante. Sepan tamén que, independientemente de que o custe está sobre os 5.000 euros, que estamos afarrando cartos porque temos unha axuda da Xunta de Galicia que pon para a gala do deporte 3.000 euros, co cal o custo que lle sale ao Concello está nos 2.000 euros. E con respecto á segunda parte da súa pregunta, ou do seu alegato, con respecto á invitación, sepa que, salvo erro ou omisión involuntaria deste concelleiro, mandou un email a compromiso@gmail.com o 3 de decembro ás 11:23 horas. A verdade é que me extrañaba que non asistira ninguén dos representantes de Compromiso á gala, pero, bueno, dense por invitados se non a recibiron e poden indicarme se queren ao rematar o pleno cantos acudirán pola súa parte e de ser así, por suposto, estarei encantado de recibilos persoalmente, non se preocupe. Non sei se quere añadir algo máis. Sí, gracias. Bueno, a cifra que manes é sobre 5.000 euros, que son máis dos que reciben varios dos clubes deportivos de Outes por subvención, e recibe unha axuda da Xunta de 3.000, cal está moi ben, pero tamén necesitan axuda os clubes deportivos de Outes. Acórdese deles tamén. En canto ao convite, pois ten malo correo compromiso Outes, non somos Compromiso Outes, @gmail.com. Chegaría, non sabemos a onde, pero a ver se lle van. Pois nada máis, que se acorde cada vez que vai a firmar, se anima a asinar convenios coa Xunta, tamén de recordarlle que hai clubes deportivos en Outes que estarían gustosos de recibir tamén parte deses 3.000 euros. Gracias. Moitas gracias.
parece mentira que vostede, que foi concelleiro de Deportes, me replique a min as axudas aos clubes deportivos, porque só lle vou poñer 2 exemplos. O de baloncesto, cando vostede estaba, tiña unha asignación, e cando eu entrei, formando vostede parte tamén dese goberno, asignouselle casi o triple de asignación. E o Outes Fútbol Club tiña unha asignación e hoxe ten máis do triple da asignación que tiña naqueles momentos en que gobernaban vostedes. Nada máis, gracias. Moi ben, seguinte pregunta. A canto ascende o custe das actuacións que vostedes programaron na Praza do Bosque no marco da celebración do Nadal de 2025 e a canto ascende a contratación da carpa e quen financia estes gastos? Daralle resposta, concelleiro Andrés Castro. Ola vos. O custe das actuacións polas que pregunta, tendo conto que o prezo inclúe a banda, o equipo musical e o equipo de son, son os seguintes. A actuación do 29 de novembro, 1.600 euros. A actuación do 5 de diciembre, 300 euros. A actuación do 6 de diciembre, 1.452 euros. A actuación do 14 de diciembre, 412 euros. A actuación do 20 de diciembre, 1.573 euros. A actuación que vai haber o 21 de diciembre é contratada pola Xunta. Con respecto ao custe da carpa, dicirlle que a carpa para o Concello de Outes, o custe supón 2.420 euros, que corresponden ao aluguer dos fins de semana do 29 de novembro e 6 e 7 de decembro. Os fins de semana do 13 e 14 de decembro que se celebrou a Feira de Nadal e 21 de decembro que se vai a celebrar a exaltación de produtos da nosa ría, a infraestructura contratouna directamente a Xunta, así como o resto dos servicios e produtos, non sendo Berberecho, que é unha aportación da Cofradía de Noia, pola cal lle queremos agradecer desde aquí a súa colaboración. Quero engadir que, según os datos que figuran na contabilidade do Concello, vamos a gastar menos que o que pagaron pola carpa da Feira de Nadal do ano pasado para un fin de semana, que ascendeu a 3.690 euros con 50. E moito menos que o que pagaron na última feira náutica por carpas e casetas, que ascendeu a 14.798 euros por un fin de semana. Nada máis. Non sei se queren engadir algo máis. Seguinte pregunta. A seguinte pregunta indica que obras se realizaron e cando foron rematadas no marco da primeira anualidade do Plan Camiño Rural Agader 2025-2026. Ben, moitas gracias. Bueno, como vostedes ben saben, este é un plan bianual. A data de 11 de decembro de 2025 tiña que estar executado un pouco máis de 48% da obra, un 48,718% das obras do plan, e según a certificación de obra para cumplir esa primeira anualidade, esa porcentaxe está coberta, con traballos feitos nas seguintes obras: Camiño de Albán a Albeida, Camiño de Brión de Arriba a Cambeiro e Camiño de Viro. Camiño en Viro. Como ben dixemos, este é un plan bianual, polo que a día de hoxe está rematado en un porcentaxe esas obras. Si somos conscientes de que non están aínda rematadas, particularmente a do Albán, está a ser rematar. Bueno, vostede di que a certificación é do 5 de decembro das obras, non? Do 5 de decembro, creo que dixo vostede. Pareceume entendelo. A certificación, bueno, polo menos na orden de pago da factura, eu creo que fai vostede fai referencia ao 5 de decembro. Bueno, non sei se as actuacións se remataron o 5 de decembro, as que están feitas, ou unha semana máis tarde, non? O importante é que se fagan en condicións. Sabemos que as obras, como as obras de Agader, moitas veces se teñen que facer no inverno, pois o mal tempo ocasiona que, bueno, pois se retrasen, non?
somos conscientes deso, non? Nos poderíamos ir ver se efectivamente os plazos son correctos e se as certificacións son correctas. Poderíamos velo, poderíamos incluso levar un notario, pero nós non queremos que eso sea a solución. A solución a que se fagan, entendemos que pode haber retrasos, e agardemos que o resto de obras se poidan facer en condicións e que veña un digamos, unha boa entrada de ano tamén no meteorolóxico. Nada máis. Moitas gracias. Seguinte pregunta. A seguinte pregunta é como pode ser que a actuación na Rúa Doutor Esperante iniciada hai máis de un ano siga sen rematar e non haxa farolas nin árbores plantadas? Ben, pois, con respecto a esta pregunta, mire vostede, pode ser que o proxecto que vostedes presentaron para esa obra non incluía as farolas, nin as árboles plantadas, e tamén pode ser que a obra este sin rematar, debido a que houve que demoler a mitade do firme da rúa para volver a facelo, motivado por esas presas de rematar a obra antes dese sonado 25 de febreiro. E para conseguir eso fixo o hormigonado chovendo, e as consecuencias vímolas todos. Parece que vostedes non anduveron moito polo pueblo nesta temporada, porque hai menos de 2 meses que se fixo unha actuación de demolición, e eso, a verdade é que non lle foron nin quitar a foto. Primeiro hai que rematar a obra, respondendo á súa pregunta. Hai que rematar a obra. O que está no proxecto, é unha vez rematado o proxecto e certificado, entre outros trámites, poderemos rematar esas faltas que teñen do proxecto. Vale, o hormigonado xa o vimos, evidentemente eu preguntaba polas farolas e polas árbores plantadas, vostede contame dos problemas que lle deixamos. Eu creo que isto xa comentei noutros plenos, e non son capaces de resolver os problemas da xente, deixen o sitio, sentamos nós e buscamos unha boa solución que non leve tanto tempo. Se non se ven capacitados, insisto, poden deixar o sitio e nós ocuparémonos de resolver o problema. A xente o que quere é que resolva os problemas, non que lle veña a contar de como estaba, como deixaron, se é momento de traballar e actuar. Así que poñanse as pilas, menos fotos vendendo fume con conselleiros diversos e resolvan os problemas da xente, por favor. Gracias. Bueno, insístolle que a herencia que deixaron é bastante completiña en canto a deficiencias, e así que estamos facendo todo o posible para resolvelas. Pero, como ben digo, é unha obra que está sin rematar, e hasta que se remate non se poden resolver esas cuestións que agora a usted tanto lle preocupa. Se tanto lle preocupaba, houberan estido incluídos no proxecto, porque hoxe por hoxe seguramente estuveran executadas. Seguinte pregunta. Como é posible que a praza do Concello siga pechada coa obra prácticamente rematada? Ben, pois seguimos na mesma pregunta do pleno pasado, e xa se lle dixo que esa obra non depende directamente do Concello de Outes, senón que depende da RD Ría de Muros e Noia. E a información que temos actualizada hai unhas semanas por parte do director de obra é que se están pedindo orzamentos para realizar as actuacións mínimas imprescindibles para poder recepcionar a obra. E insistimos porque nos parece que se está tardando moito en axilizar eses pequenos detalles que faltan para rematar a obra e que a obra poida ser disfrutada pola veciñanza de Outes. Por iso insistimos. Claro, señora Quintela, vostede ten que coñecer perfectamente esta obra. Sabe que non foi licitada polo Concello de Outes. Sabe que non está na man do Concello de Outes poder resolver esas problemáticas que quedaron, e esas deficiencias, e eses recortes todos que fixeron no proxecto vostedes. Polo tanto, nós estamos tan preocupados como a vostedes ou como a calquera veciño porque esa obra se remate, pero parece que non coñece ben as circunstancias ou non as quere entender. Parece, porque xa é a segunda vez que o pregunta, eu creo que é bastante sinxelo de entender, que non depende do Concello de Outes esa obra. Entonces, eu pode preguntar en que estado está ou como avanzan, pero bueno, sabe vostede ben que non depende do Concello de Outes. Seguinte pregunta. O noso goberno deixou aprobado o proxecto e un convenio de financiación da actuación conexión do paseo fluvial co centro urbano da Serra de Outes. En que estado está este proxecto e teñen vostedes previsto executalo?
Ben, como todos ben sabemos, na licitación deste proxecto quedou deserta, en primeira instancia, e tanto o técnico redactor do mesmo cos técnicos da Dirección Xeral de Urbanismo da Consellería de Vivienda e Planificación de Infraestructuras da Xunta de Galicia coincidiron que os precios consignados eran moi baixos. E así non lo fixeron saber, engadindo que para poder volver a sacar a licitación coas mínimas garantías de que non volva a quedar deserto e se podía executar o proxecto, faría falta unha suba no orzamento de polo menos o 30%, e isto quere dicir que a achega municipal tamén aumentaría nesa porcentaxe. Neste momento estamos en negociacións coa Consellería para darlle a solución o máis aceitada posible a este asunto. Podemos decir que temos pensado executar a inversión para o mesmo fin, pero suxeita a sufrir modificacións. En definitiva, bueno, estáse traballando nisso. Bueno, alegrámonos de que estean traballando en que unha obra de humanización e de achegamento á cidadanía do noso paseo fluvial e do entramado urbano co paseo sexa ben recibida e estean traballando para que se leve a cabo. Moitas gracias. Seguinte pregunta. Sí, a seguinte pregunta cantos convenios se asinou o Goberno municipal coa Xunta de Galicia dende que vostede chegou á alcaldía e para que finalidades e por que importes? Ben, pois asináronse 4 convenios. O primeiro deles mellorar as instalacións da piscina municipal de Outes por un importe de 72.539,50 euros. Fíxose tamén un convenio da mellora do centro de día do Concello de Outes por importe de 19.150,67 euros. Tamén se fixo un convenio de maquinaria de limpieza ambiental polo importe de 14.362,70 euros. E tamén se firmou recentemente un convenio de renovación de bombeos de augas residuais e a mellora do sistema de filtrado da ETAP de Ró por un importe de 66.414,49 euros. Bueno, de forma breve, felicitámolos, ¿no? por conseguir eses convenios, ¿no? Evidentemente, sen dúbida, debes aos méritos e a labor que vostedes fan, e non ten nada que ver co uso discrecional que se fai dos fondos por parte da Xunta de Galicia, apoiando sen ningún tipo de rubor a aqueles gobernos que chegaron grazas ás mocións de censura e que agora hai que apuntalar. Contrastaba, e dicíamos antes, este comportamento co da Deputación da Coruña, que cando reparte fondos, este ano, como ben dixo a concelleira, a compañeira, o Concello de Outes recibiu máis de 1.200.000 euros en fondos da Deputación, eses recíbense sí ou sí de forma obxectiva. E, bueno, pois a Xunta de Galicia e algúns organismos da Xunta de Galicia xa sabemos o que fai, que é política da barata cos fondos de todos e de todos os galegos. Moitas grazas. Ben, eu parece que non está contento de que consigamos convenios para o Concello de Outes. Sí, moi ben, quero dicir, pero é un proceder que tamén fai a Deputación de Coruña. Os convenios é unha figura que tanto practican na Xunta de Galicia como na Deputación da Coruña. Por lo tanto, bueno, unha pena. Pero, bueno, sen máis. Seguinte preguntas. Toca a quenda ao voceiro do BNG. Ben, bueno. No anterior pleno dixeron que ían consultar asesores xurídicos para avaliar se expulsar ou non ao concelleiro non adscrito, ao tránsfuga. Mentres tanto, pasa o tempo nun limbo legal, ou máis ben ilegal, preocupante, desatendendo a clara xurisprudencia indicada polo informe de Secretaría. Cando pensan cumplir co informe de Secretaría e expulsar o concelleiro tránsfuga? Ben, con respecto á súa pregunta, bueno, o informe de Secretaría que foi feito en febreiro describía unha posible situación futurible que a día de hoxe non se dou no Concello de Outes, tal como avalían distintos xuristas, e incluso unha recente sentencia do Xulgado Contencioso Administrativo número 4 da Coruña, ditada en setembro. Polo que a resposta á súa pregunta é que, dada a situación, nós creemos que non se está desatendendo o contido dese informe. Ben, a pregunta non é se se está desatendendo ou non, a pregunta é cando pensan cumplir co
único informe de Secretaría é expulsar o Concello de Tránsfuga. Pero, bueno, máis alá diso, a cuestión é que, por exemplo, nós non tivemos aínda acceso, nin se nos fixo a chega de algún suposto informe externo ao Concello, o único que se nos remitiu foi un oficio, nada máis. E, home, comparar unha sentencia de primeira instancia con jurisprudencia do Tribunal Supremo pareceme canto menos atrevido. Pero, bueno, vostedes verán o que fan, insistimos. Eu teño moi claro e temos moi claro que a jurisprudencia indicada no informe é máis que evidente, é unha jurisprudencia que senta doutrina e vostedes non a están atendendo. Ateñan esas consecuencias. Moitas gracias. Creo que dou por respondida a súa pregunta. Non estamos desatendendo o contido dese informe. Segunda pregunta. Hai dous plenos comentáramos ao respecto da obra de ampliación e mellora da Escola do Centro Social de Santo Ourente e dixéranos nese momento que, bueno, que iban mirar se podían volver a facer o proxecto ou se iban a... Bueno, que tiñan que estudialo. Quería saber se estudiaron, se é posible que se leve adiante tal como estaba consignada e co crédito disposto ou se xa decidiron non facela. Non sei se pode finirse a pregunta porque non se correspondía. Atoparonse a maneira de facer a obra para ampliación e mellora da Escola Centro Social de Santo Ourente ou decidiron non facela? Ben, de momento seguimos traballando para encontrar unha solución a máis aceitada na búsqueda de financiamento, desde logo, para poder executar esa actuación e que os veciños de San Ourente poden disfrutar dunhas instalacións acordes ás dúas necesidades. Veremos esta obra iniciada antes de que remate o mandato? Non estamos en condicións de darlle unha resposta neste momento. Seguinte pregunta. Ben, vale. Mentras gobernábamos, implantamos un sistema electrónico de seguimento GPS dos vehículos municipais. Esta ferramenta era de gran utilidade, posto que axudaba a facer un seguimento continuo e, ademais, unha mellor organización do traballo. E, polo tanto, tendo en conta que habría que renovar o servizo, gustaríanos saber se vostedes manteñen este servizo ou decidiron eliminalo. Pois, de momento, mantemos este servizo, que é un servicio que ten un custe anual de preto de 2.000 euros ao ano, e, bueno, nun futuro saberemos. Por ahora está funcionando. Bueno, casi podía preguntar mellor se están dando uso, pero vale. Vale. Bueno, moitas grazas. Alégranos saber que seguen a usar unha ferramenta que, dende logo, supuso unha mellora neste sentido. Seguinte pregunta. Bueno, a vista da problemática que hai en moitas pistas últimamente aí na zona da Ponte do Ruso por as sacas de madeira por parte de tractores de moito peso, nós tiñamos intención de poñer en marcha unha ordenanza para regular as cortas forestais con relación ao uso e mantemento das pistas de montes e co fin de asegurar un correcto mantemento e unha reposición tamén dos desperfectos que pudera haber. Non sei se teñen previsto algo semellante ou se teñen previsto facelo ou non. Ben, con respecto a esta pregunta, bueno, como sempre, vostedes tiñan intención, tiñeno pensado, pero a realidade é que a maior parte das veces quedaron na intención ou no pensamento, pero o que vale son os feitos. Estamos constantemente entre a intención e tiñamos pensado e íbamos facer. Bueno, o que conta é telo feito. Con respecto á súa pregunta, en si é un tema que nos preocupa moito, sí, desde logo que é un tema que nos preocupa moito, témolo encima da mesa, estáse valorando, pero, bueno, como ben sabemos, unha ordenanza é un documento complexo, e neste momento, sin un servicio de secretaría permanente, non podemos dar unha data concreta. Sí, da seguinte pregunta, se estou contestando, sí. Ben, bueno, esa ordenanza estábamos lá traballando e algún dos membros do noso goberno está agora no seu, creo que a ten ben vista xa
o sea, elaborada. Sí, nós estábamos traballando, cortáronos ali, non sei se vos deste desconta no medio do mandato, entón hai cousas que non nos dou tempo a facer. Vos tamén decides moitas veces, prevemos, estamos traballando neso, bueno, pois son as cousas que pasan. Correcto, son as cousas que pasan. Nada máis. As preguntas, se non me trabuco, están finalizadas. Non sei se hai preguntas orais para o próximo pleno. Se queren formular algunha. Compromiso, BNG. Vale, pasamos, polo tanto, aos rogos. Non sei se queren facer algún rogo desde o compromiso. BNG. Sí, temos un par de rogos. Nada, trasladarnos veciños que están descontentos bueno, coa situación na que quedaron despois do aglomerado en frío en lugares como a estrada de Río de Outes e, polo tanto, rogamos que o Goberno comprobe a situación deste viario e lle sexa a empresa facer un barrido se é que houve excedentes que poidan taponar as gabias e impedir un correcto drenaxe das augas neste sentido. Rogamos que, aínda que estea previsto o arranxo do firme, procedan cun arranxo provisional, polo menos, nos desperfectos máis grandes da estrada da Ribeira do Freixo, e tamén nos achegaron queixas veciños de baches importantes na estrada de Viro. Outro rogo é que rogamos ao Goberno que retire xa o poste deteriorado que hai en Mosteiro, que se tivera que pousar temporalmente para retirar, pero sigue aí esperando. Pola seguridade viaria, agora mesmo xa pasan meses e, dende logo, sería propio que se procedera coa súa retirada. E o mesmo pasa con unha farola que está na beirarrúa, está ocupando a beirarrúa dende hai moitos meses, na rúa Castelao, e, polo tanto, sería positivo que se dera unha volta e se acordaran de retirar estes elementos que están pousados ou acopiados no viario público e que, dende logo, ou impiden e dificultan o paso dos viandantes ou, polo menos, dá unha imaxe un pouco lamentable do noso concello. Outro rogo que temos é, para recordar, este é un rogo de recordatorio, un rogo que xa fixemos en xuño, quizáis, se non tiveran feito unha modificación de crédito para restar 80.000 euros de obras, poderían non ter feito este ano, pero rogamos que teñan a ben pintar, facer un pintado e a poder ser engadir pasos de peóns e mellorar a seguridade viaria nas rúas do Agro das Mozas e do cruceiro de Roo ata a Igrexa. E o último rogo sería que, houve, como todos os anos, desperfectos polas crecidas no río, no paseo fluvial. En concreto, non se fixo un axeitado mantemento baixo o noso punto de vista da canle que leva auga ao miño da Avenida de San Campio e, polo tanto, agora mesmo perde por bastantes sitios ou perdeu durante un tempo determinado. Consideramos que estaría ben que o Goberno tivera en consideración, cando as circunstancias climáticas o permitan, facer un adecentamento desta canle de auga. E, sen máis, se me permiten, xa que a última intervención, desexarlle aos veciños de Outes e a todo o mundo, tamén a corporación, que teñan unhas felices festas e esperemos que un próspero ano novo. Nada máis. A última intervención é a do alcalde. Entonces, desde logo, primeiro quería facer un apunte que previsiblemente faremos pode ser que fagamos os pinchos de Nadal. Vamos a proceder, coméntolo despois. Desexarvos unhas felices festas a todos os veciños de Outes, que disfrutedes do Nadal. E nada, vémonos por ano que ven, se non hai novedade. Moitas gracias. Boa tarde.